la verdad que habiendo Champions League un miércoles a estas horas, sí, espera, sí, ¿verdad? sin una charla sobre había Champions League. Joder, sabiendo que se graba. Y venir a una charla de mosquiteros, pues tiene su valor, ¿eh? Yo realmente cuando, pues bueno, lo hablamos y propuse yo a Damián, realmente con la cantidad de mosquiteros que tuvimos este año por aquí distintos y tal, pues Damián, como siempre, lo coge y acepta el reto. Y nada, le agradezco eternamente esta charla, porque creo que yo quiero aprender mucho de esta charla y todos seguro que también. Y nada, bueno, que vamos a aprender mucho de esto. Y nada, me contaba ahora Damián que tenemos el calendario del año 2000, a estas alturas de año, pues ya tenemos el calendario del 2015, que por fin lo tenemos ya impreso y tal, que lo tenéis ahí. Si lo queréis comprar, no sé qué precio tenía un euro y medio. Y lo podéis descargar en medios locales. Bueno, sin más, vamos a esta charla. Gracias también. Vale, muchas gracias Santi. Bueno, gracias a todos por vir. Santi no mes de xaneiro propúxome facer unha charla sobre os filoscopus. El, de verdade, estaba moi interesado en aprender un pouco máis sobre a identificación dos... Hola! Sobre a identificación destes taxóns. Hai aquí maestros do tema, aos cales, por certo, aproveitando as consulturas, aproveito para agradecerlle o aporte do material, en el que foi Paco que me aportou as fotos. Realmente son un grupo de elemento Hércules, moitos deles. Fernando Pereira está aquí tamén presente, ten unha parte tamén importante do volumen de fotografías que aquí, que son na súa maioría obtidas en Galicia por os fotógrafos que aquí están señalados e polos membros do seu grupo. E, por suposto, tamén a Manolo Carregal, que bueno, forma parte do grupo de elemento Pillara, e que foi un dos grupos, sen dúbida, pioneiros no estudo dun dos picafollas, dos filoscopus máis interesantes da fauna europea, que é o Filoscopus ibéricus, que é endémico da Península Ibérica, normalmente sería do sureste de Europa e norte de África, e do cal se sabía, ata aí nada se sabía moi pouco, gracias a unha monografía que está por aí rulando, avanzouse sustancialmente no seu coñecimento. Non sei o título, senón Filoscopus en Galicia, Diversidade de Identificación dos Picafollas galegos. Castelán serían os mosquiteros. Antes de nada, comentar que vamos falar dun grupo de aves relativamente complexo, non tanto porque sexan centos de especies, que non o son. Realmente, comparado con a diversidade que atesouran outros grupos, por exemplo, no contexto mundial, o que serían os mieleros, os Meliphagidae, ou algunhas especies de papamoscas que son realmente diversos e que atesoran centos de especies. Os picafollas, a familia Filoscopidae, apenas son 69 especies, das cales 58 son do xénero Filoscopus, e moitos deles están circunscritos ao sureste asiático. Realmente o foco de diversidade do xénero Filoscopus é que buscalo no sueste de Asia. O que pasa que hai unha especie de distribución que se di paleártica por Europa e por Asia bastante ampla, e moitas destas especies son as que finalmente aparecen aquí en Galicia. É complexo porque o aspecto destas aves son, a grosso modo, moi similar. Son aves de cores verdosas, pardacentas, de cor blanquicina, de tamaño pequeno, e realmente, se non fora moitas veces polos sonidos que emiten, polos cantos, polos reclamos, sería a veces moi complicado de detectarlas. Ainda así, ainda que sexan, no contexto mundial, sexan solamente 59 especies, para o que comeza, tens que afrontar por un reto que ainda así son bastantes especies de aspecto similar. Realmente este sería máis arquetípica dun picafollas, de Bonelli, un mosquitero papialgo, con esas cores que antes comentaba. Eu volvo a recalcar a importancia, vou insistir ao longo de toda a presentación sobre o tema dos reclamos. Vamos a escoitar, se non hai ningún problema, os reclamos destas aves para poder distinguilas.
E antes de comezar a meternos sobre as especies galegas, vamos falar un poquinho da familia Philoscopidae, unha familia relativamente nova, recente creación, e da cal vai se centrar a primeira parte da presentación. Vou fornecer datos en Galicia das 4 especies que considero que son comuns en Galicia. Son o picafollas europeo, musical, este o picafollas de Bonelli e o picafollas ibérico do libro, e tamén sobre especies divagantes. E aparte, como sempre me gusta ver nas charlas así retos, e por menos para que vayamos barruntando para casa, cales serían as especies de aparición posible en Galicia. Hai unha serie de especies que están, eu penso que están ao caer, en cuestión de tempo que aparezan, entón, vou presentar a ver se iso pode axudar a que aparezan antes, ao menos a que se identifiquen antes. Moi ben, aquí uns pequenos esquemas de algúns Philoscopus, aquí un listado, un sitio de palas, son aves de pequeno tamaño, sensiblemente similares ao que pode ser un Regulus, aquí vedes un Inicapila, un redécolo listado, unha esteliña rascada, con pequenas sutiles diferencias en marcas alares, que moitas veces teñen presentes estas dobles faixas en grandes cobertoras, en pequenas cobertoras, as cores, iso si non cambian, son verdosas, máis pálidas por debaixo, as patas son de cor variable, e vou estar constantemente falando de diversas partes do corpo destas aves. Vou comentar moito sobre listas superciliares, que sería a cella, sobre listas pileales, que serían as que van xusto aquí pola coroa, e vou insistir moito sobre tamén dos grupos de plumas, 3 grupos de plumas realmente, que son as plumas de Bo, vale? Serían as cobertoras medianas, que serían estas, as grandes cobertoras, que serían estas, e as terciarias, que sería este outro grupo, vale? Serían secundarias e primarias, tampouco teñen moito interese para a identificación, a non ser que aparezca un parelalar a unha especie, pero pouco máis que iso. A familia Philoscopidae é de recente creación. Recente creación quere decir de 2010, 2011. Antes se incluían todos os Philoscopus dentro da familia Sylvidae, os sílvidos, xunto con papuxas, os carniceros e similares. E constitúen tamén, xunto á actual familia Sylvidae, que xa está moito máis reducida, a superfamilia Sylvioidea. Aquí está a diversidade que antes comentaba, das familias son 69 especies de familia Philoscopidae, dos filoscópidos, dos quais 58 pertencen ao xénero Philoscopus, e hai un segundo xénero que é de unha serie de especies moi bonitas, por certo, moi chulas, vais ver aí un debuxo do xénero Seicercus, que son sobre todo de Indonesia, e da zona da península Malaya, Tailandia, e que pertencen a esta mesma familia. A súa distribución esencialmente o vello mundo, o sea, Europa, África e Asia. Esencialmente, porque tamén hai algunhas especies que, digamos, que superan este límite. Hai unha especie que cría en Norteamérica, personalmente no extremo oeste de Alaska, que é o picafollas boreal, unha población aí de, de alrededor de, bastante común, de alrededor de 1 millón de parellas, todas constreñidas na parte oeste de Alaska. Esta mesma especie, o Philoscopus borealis, ten registros no norte de Australia, entón xa supera esta área de Europa, África e Asia. En Europa hai unhas 20 especies registradas a día de hoxe, non son moitas, a verdade que non. Podes comentar do sureste de Asia e, en liñas xerais, eu case sen excepción, son aves ligadas a zonas arbóreas, dependentes de bosques, máis ou menos amplos, ou máis ou menos densos, máis ou menos húmidos, pero ligados a zonas arbóreas con alta riqueza de pequenos insectos. Os tamaños oscilan desde os 9 centímetros, por exemplo, do lemon ramp leaf warbler, do leste de Asia, hasta os picafollas máis grandes, por exemplo, borealis, que supera os 12 centímetros. E o peso, desde os 4 gramos da femia desta especie, do sureste de Asia, hasta os 15 gramos tamén desta outra, do picafollas boreal, cando está preparada xusto para
para comezar a súa migración. O sea, que son aves relativamente pequerrechas, por certo, con comportamento moi inquieto, e aspecto netamente similar. Que é un cladograma que ven a ubicar dentro desta superfamilia Cicliidea, que vedes unha das familias que se crearon, Primalidae, Acrocefalidae, esta outra é unha familia nova, Cisticolidae, e aquí están os filoscopus ben clasificadiños. Se sabedes interpretar este tipo de árboles, pois ten unha certa diferenciación con respecto a outros grupos tamén de, por exemplo, os acrocefalos, a verdade que non ten nada que ver a súa orixe, ten unha rama distinta, é bastante ben definida. Ten que ver o mapa de distribución. En laranxa serían as zonas onde se ve somente unha especie ou se ve ocasionalmente. Moi ben, vamos presentar aquí os membros desta familia para que, bueno, pasar rápido, simplemente para que os vaya sonando. Estes son serán aves de distribución africana, esta primeira, esta, por exemplo, é bastante común en Etiopía. E aquí xa empezamos a ver especies que se ven en Europa, por exemplo, o picafollas musical, con estas duas subespecies, o picafollas común, o picafollas ibérico. Sabes que o aspecto non cambia demasiado. En as Illas Canarias hai un endemismo que é o picafollas canario. En a zona do Cáucaso está os indianos. Despois máis cara Irán, e que crían nos puntos de Turquía o Neglectus, o Filoscopus neglectus. O picafollas o de Bonelli, desde aí uns anos se dividiu en dúas especies, o que sería occidental, o que se ve pola Península Ibérica, e despois o orientalis, que se ve sobre todo por os Balcáns, o picafollas exuviador, en Castellán mosquitero silvador, este divagante en Galicia, siberiano, pero que se ve en Europa, en outono, en Fincano. Este é máis do mesmo, tamén de aspecto similar. Volvo a recalcar que a semellanza das especies é realmente notable, pero agora vemos un grupo de árboles un poquinho máis coloridos, que son estes, xa ten unhas listas superciliares moito máis marcadas. Este, o picafollas de palas, tamén é divagante en Europa, relativamente frecuente. Este é ainda moito máis frecuente, o bilistado, o inornatus. É un poquinho máis escaso, antes se formaban a mesma especie, pero se separaron, o picafollas de Hume. O picafollas boreal, este que cría en Norteamérica. Este antes formaba parte, estes tres de aquí de arriba eran a mesma especie, formaban parte do grupo de troquiloides, Filoscopus troquiloides, pero se dividiron en tres especies, o picafollas verde, o sería o troquiloide e o de doble banda. Aquí o temos os tres que teñen citados en Europa, este cría en Europa, no este de Europa. Unha adición para a lista do Paleártico Occidental moi recente, dunha ave vista en Inglaterra, o picafollas sería de patas pálidas, do extremo leste de Asia, pero que un apareceu no Reino Unido. Este tamén é bastante raro, o Easter Crown Leaf Warbler, tamén se separaron en dous. Este máis das montañas da zona do centro de Asia. E, bueno, outras que aquí xa empezan a gañar en cores amarelas. Por certo, esta especie, ainda que parece así moi vistosa, descubriuse para a ciencia no ano 90, na illa de Hainan, no sur de China, por Per Alstom, que é un dos grandes coñecedores dos picafollas a nivel mundial. E nada, que vedes algúns da zona de Indonesia, que son moi pecarrechiños eles. E finalmente aquí vedes o grupo, tres especies das 11 do grupo dos Eicercus, de Indonesia, do sureste de Asia, que son como picafollas, pero con un diseño cefálico un poquinho máis distinto, con anelo ocular, unha estrutura un poquinho máis compacta, tamaño moi pequeno, de 9 centímetros, e que constitúen xunto co Xenophiloschopus esta familia dos filoscópidos. Bueno, despois de todo este rollo, vamos a ir xa máis ao grano de que acontece en Galicia con esta familia. E xa reducimos a complexidade casi ao mínimo. Solamente vamos a tratar en profundidade as que serían as 4 especies comuns que hai a nivel galego, que teñen diferentes estatus. Hai dúas que son estivais, son o picafollas ibérico e o de Bonelli. Unha esencialmente invernante, aínda que cría
en algúns puntos da montaña, que o picafollas común, ou picafollas europeo, chamas de dos maneiras. É unha esencialmente migrante, sobre todo outonal, pero que de vez en cando tamén se ve en primavera, e das cales, vou falar de unha cita de cría en Galicia, posiblemente de dúas localidades de cría, e que vendo o Atlas asturiano posiblemente haxa máis, pero o que pasa que se circunscribe unha parte da xeografía galega moi pouco paxareada, como a zona de Negueira de Muñiz, e posiblemente este aí recluída a poboación nidificante desta especie, que é o picafollas musical. Segundo a especie, a súa abundancia é moi variable, desde nidificantes excepcionais, como é o picafollas musical, a nidificantes escasos, de montaña, como común, a realmente abondoso, como é o picafollas ibérico, que agora mesmo nestas datas chega a atingir unhas densidades absolutamente brutais, absolutamente brutais. Hai registros de 4 especies divagantes, das cales hai 3 que son siberianas en Galicia, é unha de distribución eurosiberiana, vale? Estes siberianos son o bilistado, o mosquitero escuro e o de Hume, e o siberiana sería o picafollas asubiador, que falarei del moi chulo. Hai unha subespecie do Ophioscopus colivita, que chamase Ophioscopus colivita tristis, que é de distribución siberiana. Os holandeses dana como especie aparte, en parte sobre todo debido as súas chamadas, que son realmente distintivas, pero que parece que cando fixeron os análisis non lles saía demasiado diferente. Entón, preferiron deixar como a subespecie do Ophioscopus colivita. O mellor, posteriores análisis poden derivar nunha reconsideración dese status. E vou falar de 6 candidatos a aparecer este reto que antes vos propoñía ao principio, para intentar ver especies que xa foron citadas en España, pero que aínda non foron citadas en Galicia. Esta lista dos comuns, este picafollas común, picafollas ibérico, mosquitero ibérico, mosquitero musical e picafollas de Bonelli, en castelán mosquitero papillardo. Por certo que debemos falar un poquinho dos vernáculos, dos nomes tradicionais destas aves en Galicia, mentras que para este predominan as denominacións de picafollas, cirifolla ou mosqueira, sobre todo nas Rías Baixas, estas son as mosqueiras, ou chía. Mas aí chía eu penso que debe ser o ibérico, porque fai chía realmente. É moi curioso porque esta ave recibe un vernáculo na zona orense que é tuisa, que perfectamente se asusta casi palabra por palabra o seu reclamo. Entón tamén un puño para reivindicar tamén esta nomenclatura tradicional. Aves raras registradas en Galicia, pois aquí estedes o Colivita tristis, esta subespecie de picafollas europeo, o bilistado, o mosquitero de Hume, o picafollas escuro, o sombrío, e o picafollas asubiador, o mosquitero silvador. E os factibles que foran xa registrados a nivel español, o nivel galego, porque realmente do primeiro se sabe moi pouco, do que sería o grupo de picafollas siberianos, os yakutiensis e a crédula. Hai bastantes registros en Cataluña de aves que mostran rasgos de picafollas musicales das subespecies siberianas, pero que ainda non se concretou, porque é bastante complicado, non hai ninguna homologada ainda. Veremos aí unhas fotos de aves asignables a estes taxóns de picafollas musicales máis orientais. Un mosquitero de palas, o picafollas boreal, que se citou por primeira vez en España fai pouco, o troquiloide, que curiosamente é moi frecuente no Reino Unido, pero que aquí a nivel ibérico chega moi pouco. Recentemente tamén hai dúas citas de picafollas oriental, do que sería antes o picafollas papialgo, pero dos Balcáns, pero a especie aparte, e o picafollas de Schwarz, que tamén foi citado hai poucos anos en Asturias, e que penso que sería cuestión de tempo que aparece aquí en Galicia. Moi ben, vou relatar as especies. Hasta aquí há unha dúbida, así do que sería o capítulo de introducción sobre a familia dos picafollas.
non? Queda máis ou menos claro, xa vamos facer así unha idea. Vale, pois vamos entrar en materia para falar das especies comuns, para que vos vayades familiarizando, empapando un poquinho do que vos podedes atopar no campo da mesmos e saídas. A día de hoxe podes atopar os últimos picafollas comuns, invernantes, antes de que marche por o norte de Europa. Alguns quedarán igual hasta o mes de abril, incluso maio, cantando, incluso na Coruña. Na Coruña tiene escuitado machos cantores incluso no mes de maio, pero chega un momento que desaparecen, probablemente non críen aquí nesta zona, ou se crían en puntos moi concretos de algúns ríos, ou con máis probabilidade en montañas un poquinho altas. Por exemplo, na zona da Devesa da Rogueira, no Courel, no mes de xuño é o picafollas que eu escoito. O picafollas ibérico, de feito, escoito máis abaixo da Devesa da Rogueira, na zona de Moreira, pero canto máis subo na altura, hai máis posibilidades de atopar alguna destas algún destes picafollas nas zonas altas. Realmente é moi abondoso en Galicia entre outubro e marzo. O sea, podese ver en toda Galicia, desde a costa ata a montaña, incluso en zonas altas en inverno. Por exemplo, nunha lagoa da zona de Trevinca, nos Salgueiros, pode estar pegando chimpos en inverno se non hai moita neve a un picafollas común, ou incluso no Parque Nacional das Illas Atlánticas ou en calquer outro punto da xeografía, pero é especialmente frecuente preto de lagoas, preto de encoros, preto de regatos, de ríos, moitas veces asociada á vegetación de ribeira, invisible, bosque de ribeira, salgueiros, abidueiros e demais que medran preto da auga. Tamén no litoral, preto de praias, se soen ver a veces pequenos grupos de picafollas que moitas veces teñen un comportamento moi curioso, que ás veces se pousan, alimentanse de insectos moitas veces nas algas que están apodrecendo xusto na beira mar. Entón van aí picando insectos e enseguida, sobre todo se teñen algúns arboliños preto da praia, aí buscan refugio en inverno. Aquí está, moi localizado na montaña, quizás tamén en grandes ríos. E para detectar esta especie, a pesar de que, bueno, estamos un poquinho atentos en zonas arbóreas, acabamos vendo pois, os saltos desta ave, pero a súa localización é moi inmediata se coñecemos o seu reclamo, vale? O chui, o típico reclamo desta especie. Tamén o seu canto monótono, bastante simple, de notas rítmicas e repetidas, comezan a cantar nos días soleados de xaneiro, e algún chegan a cantar incluso en zonas onde non cría, pois entre maio, pero ollo, que se os estamos en xuño xa vamos a ter que empezar a sospitar de que se pode estar criando por aí. En maio, os que viran a Coruña en maio posiblemente foran aves ainda en migración cara ao norte, aves que terminaron a invernada e que están subindo para o norte. Aquí vedes os vernáculos e as subespecies que se teñen citado en Galicia, ou polo menos que hai fotografías ou que hai unha captura de aves, posiblemente se circunscriban a estas dúas, que serían a subespecie colibita, que sería a máis abondosa en toda Europa, e a Avietinus, que é escandinava. Os picafollas Avietinus teñen unhas pequenas diferentes, diferentes en biometrías, e tamén na Corxeral. Na Corxeral que é un poquinho máis apagada, un poquinho máis marronácea, teño visto algúns exemplares que hoxe man asignables a Avietinus, pero que posiblemente non sexa común de todos, sexa raro, pero tampouco non que sexa unha rareza. Habería que investigar máis sobre este aspecto, sería moi interesante afondar nesta taxonomía de que subespecies hai ahora mesmo presentes en Galicia. Os taxóns, que serían Filoscopus colibita e Avietinus, teñen a distribución que vedes aquí, que sería esencialmente Europa, e con invernada, pois, concentrada... sí, espera, aquí pon colibita, sí. O que pasa é que teria que aparecer aquí unha cor verde, máis con o calzador, este mapa está mal, por certo, acabo de dar conta. Teria que aparecer unha cor verde por aquí por centro de Europa, porque hai picafollas comuns que se quedan no centro de Europa todo o ano, son residentes ali. Sin embargo, como ves, na Península Ibérica, as localidades de cría que hai de picafollas común, europeo, circunscríbense ao extremo norte, vale?
Tamén hai unha mención de cría de picafollas común, por exemplo, na zona de Castela, e incluso nas montañas de Andalucía, pero de carácter moi testimonial. Hai uns anos tamén se detectou unificando nas montañas de Arxelia, picafollas europeos. Pero que pasa? Que esencialmente o grosso dos individuos que vamos a ver desta especie vai ser entre outubro e marzo durante a invernada. Esta foto sería da desa rogueira, sería o hábitat donde esperaría topar un picafollas común criando en Galicia. Zonas de media alta montaña, ás veces preto do límite arbóreo. Os registros que teño eu de cría probable na Serra do Xistral están todas elas circunscritos ao límite arbóreo, o límite xusto onde se ven os últimos bidueiros antes de que empece as zonas de Breixeira, máis alta. Ali estaban os picafollas cantando. Sen embargo, os ibéricos estaban como 50-100 metros máis para baixo, no cotón máis inferior e casi sempre máis ben acantonados en zonas máis húmedas. E aquí, pois, o que vos digo, no mes de xuño podes atopar estes exemplares que con total seguridade están criando. Este aspecto dun picafollas, cos cores castañas, apagadas, pardacentas, con lista superciliar moi pouco marcada, anel ocular se marcado, pois un puño branquecino, máis ben no párpado inferior, pero bueno, este tamén o ten un puño máis para arriba. As marcas amarelas, en inverno, están circunscritas sobre todo a zona de debaixo da zona do vértice flexor da, pois en unhas partes máis amarelentas, pero en xeral é un ave apagada, de cores apagadas, sen máis tonos chamativos. Peteiro oscuro, a veces coa base un puño máis pardacenta, patas negras, importante, porque despois veremos como o picafollas musical e o picafollas ibérico teñen patas un puño máis claras. Están as fotos en inverno. Aquí vedes tamén outras fotografías desta ave. Aquí vedes as únicas marcas amarelentas que ten. Non chama atención, desde logo, por o seu colorido. Sí que chama atención pola súa reclama. De feito, imaginad esta ave pegando chimpos na copa dun árbore, probablemente vos pase desapercibida, se non fora porque está constantemente emitindo o seu reclamo. Que vedes un exemplar pousado. Este exemplar ten as patas un poquinho máis castañas, e dos exemplares capturados para relamento. Este é moi castaño, posiblemente fora sexa un europeo, pero nunha variación un poquinho máis extrema. Aquí ao anel periocular un poquinho máis amarelento. Hai certa variación entre os individuos, non é solamente todos iguales, idénticos, pero, bueno, máis ou menos te acabas tendo unha imaxe do que pode significar o picafollas europeo en inverno. En época de cría, esta ave clarea, vai clareando, vai tomando unhas cores un poquinho máis clariñas, non tan tristes. E acaba clareando sobre todo por a parte inferior. Este exemplar debe estar capturado, non sei se, bueno, Paco non está, ou Miguel, non sei se te acordas deste individuo, non? Non. Eu, polo estado da muda, estaría por apostar que se xa o mes de marzo, por aí, finais de inverno, porque xa empeza a clarear bastante, empezamos a mostrar estas estrías de cor así amarelento, que é moi típico dos exemplares que empezan a adquirir a por máis alegría. Empezan a tomar cores un poquinho máis animadas, un poquinho máis amarelentas, máis clariñas por as partes inferiores, pero, bueno, as partes superiores non varían demasiado. Cando se capturan estas aves para relamento, podemos ver un detalle interesante, que é a súa A redondeada. Ten unha A que a verdade é que o pode distinguir incluso a primer golpe de vista, por exemplo, da A dun picafollas musical, que ten a A moito máis afiada. Por que? Ten unha significación. O picafollas común, isto é, o picafollas europeo, é migrador de corta distancia. Non necesita migrar durante longos trasectos. E, de feito, moitos deles permanecen nas súas zonas de cría durante todo o ano. Entón, se permanecen durante todo o ano nas súas zonas de cría, evidentemente, o tema de viaxar longas distancias non vai con eles, non é unha estrategia que les sigue. Para migrar longas distancias, a evolución, non vou entrar en mediante que procesos, favoreceu aquelas aves que tiñan alas moito máis afiadas, que eran
son as alas máis afiadas son enerxéticamente máis favorables para estas migracións de longa distancia. Digamos que con as máis longas e máis afiadas logran cubrir maiores distancias con menor gasto de enerxía. Sen embargo, estas as máis redondeadas son menos eficientes para viaxar longas distancias, pero son máis adecuadas, por exemplo, para pasar durante todo o ano a súa vida no bosque. Con estas as redondeadas teñen grande maniobrabilidade, poden escapar, esquivar obstáculos con moita facilidade, escapar aos depredadores que, por exemplo, un gavián os quera perseguir, e así sair indemnes. Entón, pois nada, este migrador de corta distancia ten as as esencialmente redondeadas e máis sobedes, que forma casi como unha raqueta. Se queredes, vos explico tamén un pequeno detalle sobre o que utilizan os generadores, que é a de comparar primeiro miran coa estirada, despois van apregando, e ao pregar a, digamos que as plumas van se ordeando, unha debaixo de outra. E esta primaria, que a P2, a P1 está aquí, que é moito carrechiña, cando se vai pregando, vai caendo, e queda a mesma altura que o que sería a primaria número 8. Isto vai contándose desde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 e 8. Bueno, aquí está a 9. Pois quedaría como a esta altura, máis ou menos. Vale? Isto, pois, non vos pode así a priori decir nada, pero isto é algo bastante estable en todos os individuos. En caso de dúbida de non ver a redondedade así de primer golpe de vista, tío que vas a primeiro estirando, despois vas pregando, e vas vendo como efectivamente esa P2 queda xusto debaixo, pregada, como se fora unha baralla, como as follas dun libro, xusto debaixo da P8, ou da P9. É un rasgo que é propio de Filoscopus colivita. É distinto do que acontece co picafollas ibérico e co picafollas musical. Non sei se me expliquei. Tiñalle medo a isto, pero bueno, que expliquei non. Penso que se entendeu bastante ben. Vale, e agora o seguinte reto. A ver se se escoita. Vamos a escoitar primeiro o canto do Filoscopus colivita, do picafollas europeo, ou do que se chama en inglés o chiff-chaff. E o entenderes perfectamente porque se chama chiff-chaff. Vamos a ver. Se isto vai... O sea, se canta unha secuencia. Estrofa moi básica, moi repetitiva, chiff-chaff, basicamente. Non cambia, é moi constante. Isto é importante para a identificación desta ave, porque este canto é distinto que o picafollas ibérico. Ainda que pode haber certo solapamento en algunhas notas, pero a estrutura, sabedes que está constantemente repetindo chiff-chaff, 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 pausa, chiff-chaff, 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 todo seguido. Que ves a secuencia, que ves que é moi constante do sonograma. E... a ver... E agora vamos a escoitar o que sería o reclamo. Se isto memorizades, este tipo de reclamo, chuip, chuip, isto escoitades moi alto dunha árbore, isto non se parece a nada. Realmente este chuip se parecería ao picafollas musical, pero en inverno escoitades isto no alto dunha árbore e se decís, vale, isto é un picafollas común. E ainda que non seas o picafollas, sabedes que está aí, vale? O chiff-chaff por un lado do canto e o chuip, este bastante corto, por certo, vou a repetir outra vez, é moi corto. Chuip. Dura unha décima segunda. Chuip. Sen embargo, xa vais a ver como o reclamo do picafollas musical é un poquinho máis largo. Este chuip, e o picafollas musical xa se estende durante un pouquiño máis. Tamén pode ser diagnóstico para distinguirlos. Bien, funciona. Vale, picafollas ibérico. Aquí vedes un exemplar arriba dunha silveira, anelado. Esta foto é en Cecebre, se non me equivoco.
está feita por Manolo, e sería un endemismo do suroeste de Europa e do norte de África. Endemismo, vale, en canto a cría. Despois vai invernar a zona do Sahel, que queda xusto ao sur do Sáhara, Sahel occidental, máis ou menos en Senegal, Níger, por esa zona. Vale? Se sería a súa zona de invernada, o Golfo de Guinea, tamén podría describir esa zona. Aquí en Galicia sería unha especie estival, desde marzo, esencialmente desde marzo ata setembro. Hai alguna cita en febreiro, finais de febreiro, e alguna outra cita a principios, primeiros días de outubro. Pero a súa fenoloxía, basicamente, que chega ahora en marzo, empezaron a chegar aí pouco. Ahora mismo é sitios están absolutamente cheos de picafollas ibéricos. E que certamente é unha especie que é común en casi toda Galicia, e especialmente en humidais en carballeiras. E, bueno, cando se xunta un bosque autóctono, carballeira requisilva, cerca dun humidal, é que pode haber unhas densidades absolutamente tremendas. A mí me ten pasado na lagoa de Valdoviña, na Frouxeira, de ir os primeiros días de abril e costarme escoitar outras cousas, que non foran picafollas ibéricos. De haber simultaneamente, que é unha cosa que, vale, é fácil dicilo, pero o que pasa é que tropezase con isto, de estar 7 machos cantando simultaneamente alrededor de ti. O sea, de facer casi unha barreira sonora, estar constantemente cantando. De feito, bueno, é un privilexio poder ter unha das maiores densidades do mundo, porque do mundo de picafollas ibéricos aquí en Galicia. Porque, a nivel mundial, Galicia ten unha poboación moi importante. A nivel español, supón o 37% dos picafollas ibéricos que hai en todo o estado, está aquí en Galicia, alrededor de 400.000 parellas, se quedes sobrando. Comentar que se vedes guías de campo ou libros máis ou menos antigos, non vos vai salir esta especie. Por qué? Porque antes estaba considerado dentro do que sería o picafollas común, picafollas europeo. Antes se consideraba unha subespecie e se chamaba Philoscopus colivita bregni. Pero despois elevouse a especie, ao principio chamouse Philoscopus bregni, pero despois por temas do código de nomenclatura zoolóxica viron que había un nome anterior que era o de Ibericus, que o bautizou así Ticehurst no ano 24, creo que foi, e tiña preferencia sobre o de Bregni. Describiuse unha subespecie, dos subespecies sería nominal, a Philoscopus ibericus ibericus, que é unha subespecie biscayensis, pero o último que lín é que realmente que non existe tal subespecie, por lo menos que non hai aínda seguridade total. Hai varios análisis feitos, pero que o de biscayensis que igual non é tal. Está aínda en discusión. Bueno, pois aquí ves a distribución da especie. Tamén está pintado daquela maneira porque no suroeste de Francia, na zona das Landas, ten poboación. E aquí vedes a zona de invernada. Este sería un hábitat típico. Serían as lagoas de Río Caldo e Pedroso en Begonte, con este bosque de ribeira, con un carballo. A veces tamén se meten coníferas, pero menos, moitísimos menos. Efectivamente, ides agora mesmo a lagoa as lagoas desta de Río Caldo e Pedroso, podes atopar machos cantores sen ningún tipo de dificultade. Ese sería o aspecto do picafollas ibérico. Aquí vedes que un ave que ten unhas cores bastante brillantes, nalgúns individuos non é tan evidente como este, e que predominan os tonos un pouquiño máis pálido, en xeral un pouquichiño máis pálido que o picafollas común. As patas son máis rosadas, máis acastañadas, ten unha posición alar máis longa que o picafollas común. O peteiro adoita ser totalmente rosado, pero hai certa variación, como podedes ver. E, bueno, así de primer golpe de vista se vos vai parecer unha ave un poquinho máis limpa, entre comillas, máis blanca, máis amarelentiña, un pardo un poquinho máis vivo, a lista superciliar un poquinho máis longa, máis ancha. E aquí podes ver a diferenza que hai de cores. Este é o tono máis limpo, máis pálido dun picafollas ibérico collido a vez con Philoscopus colivita, como podedes ver. Colivita un poquinho máis oscuro, un poquinho máis apagado,
e o Phylloscopus ibericus un poquinho máis claro en xeral. Aquí veis un exemplar cantando. Hai unha, pero de todos modos hai unha certa variación nas cores, que conleva un problema non tanto aquí, senón no norte de Europa, porque no norte de Europa se teñen observado, capturado paralelamente picafollas que parecen efectivamente un picafollas ibérico, pero que non se terminan aínda de decidir, igual tamén por descoñecimento, por non resolverse ben ahora mesmo os criterios tamén para discernirlos, para distinguirlo, por exemplo, dun Phylloscopus colibita. Sen embargo, non solamente a miña opinión, senón a opinión de máis xente, a mellor forma de distinguir un picafollas ibérico dun colibita, son picafollas daqui dun común, sería a través do canto ou do reclamo, porque aí sí que non hai ningún tipo de solapamento, non hai dúbidas, non hai ningún tipo de susceptibilidade para escribir matices ni nada. É unha cosa moito máis objetiva. Hasta certo punto, hai tamén posibilidade de discernir un alto porcentaxe de individuos, ata o 65%, en base a formular o picafollas ibérico ten a un pouquiño máis apuntada, un pouquiño máis afiada, un pouquiño na máis, que o picafollas común, pero ainda así se conservando esa certa forma redondeada, vale? Mentras que o picafollas común, cando se prega a P2, cae entre a P8 e a P9, no 65% dos casos do picafollas ibérico cae entre a P6 e a P8, vale? Eso indica que a P2 é un pouquiño máis longa que a do Phylloscopus colibita, que fai que efectivamente caia en diferente altura. Que pasa? Que hai certo solapamento, porque algúns acaban caendo tamén en P8, e P8 tamén o pode mostrar tamén un Phylloscopus colibita. Eso sí, como caia moi cerca da P6, desde logo vai ser rasgo casi inequívoco de que estamos diante do picafollas ibérico nun colibita. Moi ben, pois nada, vamos a ver o tema do canto. Insisto que é moi importante para discernilo do picafollas común e, se lembrades, o picafollas común tiña este ritmo moi monótono, o chif-chaf, que non variaba. Fixademos como o picafollas ibérico xa ten outro tipo de recursos, entre comillas. Vou a repetir. Sería chif, chaf, chif, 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 chif. Xa ten aí ao final unha especie como de rebiricoque que nunca jamás en la vida tengo o picafollas común. Vale, pode empezar parecido? Vale, aí xa ten a modulación, sobre todo na segunda parte da estrofa, que é diagnóstica. E mentas outro ten o chuip este moi corto, fixadevos o reclamo do picafollas ibérico. Mentras que outro era alegre, así unha cousa como moi enerxética, fixadevos este que tristón é. Chía. Foi máis triste, chía, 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 chía. Non é o igual, o reclamo non é igual. E cando acabas memorizando isto, acabas vendo que efectivamente están os picafollas ibéricos. Moi ben. Hasta aquí alguna dúbida? Sí? No, vea que eso lo sabe. Dígame. Sí. Sí. Que fiches decir que en esa fotografía, aparte da cor, Sí. no, cando están xuntos, o colibita e o... Sí. Hai unha forma de diferenciar, Ajá, que dime. é a proyección alar. Sí, comentei no cando estaba pausado, pero para non incidir, efectivamente. Efectivamente, ten a proxección alar un poquinho diferente, e tamén, como se fora un código de barras, a disposición destas plumas é distinta. A proxección alar é diferente que estas dúas, o que pasa é que, claro, tense que ver en mano, vale? Sobre todo, aquí nestas
nesta escaleira hai aquí un salto bastante grande que aquí non hai, que digamos que teria que estar a esta altura, pero que efectivamente isto casi que funciona como un código de barras, vale? Entón acabas vendo así como de perfil e vas vendo como se monta unha pluma con outra e diste, non é igual, e a parte da posición é diferente, un poquinho máis longa nesta. Eu creo que bueno, tamén todo isto das posicións alar, das formas alar é bastante novo, o sea, ata aí relativamente pouco tempo non se sabía, e gracias ao, por exemplo, do Congreso do Picafollas Ibérico, estas publicacións e tal, xa se van dando a coñecer a máis xente. Cando se comezou o ibérico, había unha fórmula de 7 términos para saber se era ibérico ou ibérico. Agora, bueno, por fortuna xa... Bueno, está aí descrita, creo que no libro é unha fórmula bastante complexa tamén para discernirnos. De todos modos, non todos os exemplares acaban sendo tan evidentes, en man. Moi ben. Outra especie, un picafollas musical. Así de primeiro... Antes de seguir, dígame. entre os dous se dividan. Boa pregunta. Manolo, ti que opinas? Si hai unha cousa que será que cantos unidos. Hai cantos mistos. Hai zonas, por exemplo, como por aquí, por la zona de Coruña, onde non cría o colibita, hai algúns casos de cantos mistos onde chega a confundir, como todo, a ver, non todo, aí xa é difícil de por sí, por iso estos son os detalles que venían a complicar máis o día a día. Créese que sí, pode chegar a evitar en zonas mistas, o sea, Asturias, pero comprobado non é. O sea, para chegar a ese punto, o sea, para dificultar isto, en unha gaivota, en animales máis grandes, a simple vista pode haber. Nesto que xa había que facer máis xenético. Os cantos mistos ten razón Manolo, que me tinha topado unha vez de algún picafollas prometedor que estaba cantando chip, chap, chip, chap, chip. Despois, ao cabo da terceira estrofa, se empezaba a facer florituras. E que era realmente un ibérico que se lle deu por cantar como un colibita. Posiblemente escoitou o canto do colibita xusto cando chegaba, se emocionou, empezou a imitar da maneira do pé, pero despois empezaba a facer o reviricó que se dicía isto é un ibérico. Dígame. No, si as mariñas teñen híbridos, porque hai híbridos de mariñas, en gaviotas, aquí seguro. De feito, está demostrado un artigo que saiu de pouco no Journal of Ornithology da hibridación con ADN dun macho de colibrojo real con unha tarabiña norteña. Claro, vai calentón en ese momento. Esas dúas especies son morfolóxicamente desiguais. Entón, cando o colleron, non sabían como datarla. E entonces, en cambio, entre estos dos, que son iguales, máis ou menos... Ten que haber algo. Si xa é difícil diferenciarlos visualmente, chegar a este híbrido, ten que ser só de tres ibéricos mezclados, moi oscuros, tres colibitas moi oscuros, colibitas moi claros, porque visualmente hai veces que hai colibitas, pero resulta difícil cando estás en o campo diferenciarlos do ibérico, que pareces. Sobre todo na época de cría, algúns colibitas en plumase nupcial, o sea, plumase de cría, bichos en abril, velos, que brillante de bichos, pero son colibitas. Bueno, con este non que pase o mesmo, este é un poquinho diferente, un poquinho máis grande, un poquinho máis afiado, a posición alar que ten é absolutamente brutal, adoita ter patas normalmente claras, pero hai exemplares como este que ten as patas a metade oscuras e por a parte de atrás claras, e outras, incluso se teñen descrito en algún caso, patas totalmente oscuras, en picafollas musical. Pero de todos modos, para non complicar a cousa, decir que esta especie ten os rasgos que vou describir é do 95% dos individuos, o sea, para non complicar máis o tema. O picafollas musical é un visitante en Galicia esencialmente na pasaxe posnupcial, o sea, despois da época de cría, de camiño a África, pasan por aquí, sobre todo juvenís, tamén
tiene proporción de adultos, después o grosso, inmenso grosso de juvenis. Entre agosto e outubro. Que pasa? Que hai tamén algúns exemplares, sobre todo adultos, e incluso exemplares que cantan entre finais de marzo, mediados finais de marzo e principios de maio. Eu os teño escoitado en Cecebre en finales de últimos días de maio, de marzo, na línea o día do traballo, 1 de abril, ou 1 de maio. Entón, pois, pero o que pasa é que o grosso do paso é en abril. Pero ainda así, que pasa? Comparado co paso prenuncial ou paso pronuncial, o que sería o paso prenuncial da música musical, que foi musical en Galicia, é escasísimo, moi pobre. Sen embargo, no Mediterráneo pasa ao revés. O paso que hai prenuncial en primavera de Picafollas musical é brutal, pero de centos e centos de individuos. Me ten pasado en Mallorca, en concreto en Cabrera, a mediados de abril, un concerto de Picafollas musicales cantando, adultos. En paso pronuncial cantando ali. Que pasa? Que no tono colle moitísimos. Por que? Porque a súa, digamos, o seu fluxo migratorio é moito máis occidental, máis para o oeste. A cría en Galicia desta ave é esporádica. Os eventos de cría confirmada máis recentes, que eu diría que son os únicos un poquinho máis claros, son en Seone do Courel no ano 2000 e en Tourén, e vos dices, vale, pero Tourén é Portugal, pero que claro, está pegado a Galicia, o sea, un cachiño que se mete aí no coro de Salas que bueno, igual os exemplares estaban criados en territorio galego, non se sabe. Comentábame Miguel Conde que ten escoitado el Picafollas musicais en maio na Serra do Larouco, que queda ao lado de Tourén. Que pode haber aí un núcleo de cría? Pois quizáis sí, e quizáis pode ser que haxa unha... estamos descoñecindo que efectivamente temos unha pequena poboación de Picafollas musical na zona. E o mesmo no Courel. Pero claro, que no enorme, fa falta moito máis paxareiros, que xusto van na época adecuada cando estamos máis cantando, para intentar confirmarlo. Sen embargo, pasamos o río Navia e vamos buscar Asturias, é unha ave non que sexa super común, pero vas escutando máis os cantores, va vendo confirmacións de cría. Penso que en Asturias hai unha estima de 270 parellas, sobre todo na zona central de Asturias, e hai unha cuadrícula con cría probable que está pegada a Negueira de Núñez, pero pegada a Negueira de Núñez. É unha de cría confirmada en Degaña. En Degaña, que se coñecedes, que está de Ancares en liña recta, pero debe estar como a 40 km, unha cosa así. Que esa posibilidade de cría en Negueira de Núñez e Ancares, eu penso que pode haberla. Sobre todo me dá que Negueira de Núñez, basicamente porque penso que Negueira de Núñez debe haber cantidad de bichos, porque non vai ninguén a ver ali. A parte do hábitat está moi ben conservado e moi interesante aquela zona. O hábitat de cría en Asturias é sobre todo arborado, caducifolio e de ribeira, sobre todo cando hai mestura, hai moito cando hai bétula, en Asturias aí se soen concentrar as parellas, e durante as migracións adoitanse ver Picafollas musicais en salgueirais, pero sobre todo no paso posnucial, os juvenis acoden donde hai masas de fincheiras, que sería hinojo, sería Funiculum vulgare, que é unha omberífera, que ten casi chegamos a miña altura, e que xusto nesa época empeza a concentrar grandes cantidades sobre todo de arácnidos. Están ali depositando ovos, hai 3-4 especies de arañas que eu vexo que están agora nas cabezolos dos fiunchos, e están constantemente os Picafollas musicais, están picando. De feito, eu registros de Picafollas que non foran musicais nesa época comendo en fiunchos, teño dous comuns comendo, non vais ali, bueno, dos comuns foron, porque foi no mes de outubro, comendo nos fiunchos, o sea que está moi ligado Picafollas musical a Funiculum vulgare. A que se ve aquí sería Filoscopus trochilus a súa especie nominal, e hai dúbidas sobre o estado da súa especie escandinava, do norte de Escandinavia e do noroeste de Rusia, que sería o Filoscopus trochilus acrédula, que é moito máis pálido, máis grisáceo, e des ver algunhas fotos de exemplares asignables a ese taxón. Isto sería esencialmente o de... está mal pintado, o outro mapa mal pintado.
sería esencialmente Phylloscopus trochilus, a crédula realmente se metería así, por aquí, más ou menos. Laranxa sí que sería a crédula. Despois, o máis oriental, que sería en vermello, sería unha especie de Jakutiensis, que de momento non hai ninguna cita segura en Europa. Son uns picafollas bastante grandóns, moi pálidos, moi pálidos. Igual por biometría se pode sacar. Estes Jakutiensis, exemplares de... Bueno, ahora non lembro o tamaño de alas, se teñen collido en Sudáfrica. Eso sí, sábese que os bichos do extremo nordeste de Siberia cruzanse prácticamente todo o bello mundo e vai verdade que Sudáfrica. Unha das migracións para paseriformes máis longas que se conoce. Esa sería a zona de cría posible, bueno, de posible zona de cría de Phylloscopus trochilus, sobre todo nestas zonas de Alborada de Ribeira que por aquí, que están infraprospectadas polos ornitólogos, pode haber unha certa posibilidade. É unha zona típica de parada migratoria de Phylloscopus trochilus no mes, no finais de agosto, en setembro, nas lagoas de Roxique en Sanxenxo. Ese sería Foliculum vulgare, que é a planta que é importante na migración. Aquí está recén florida, isto debe ser no mes de xuño, igual, e a partir do mes de xullo xa empeza a gostar un poquinho a planta. Ese sería o momento perfecto para ver aquí os picafollas. Aquí ves un adulto en primavera e aquí ves un exemplar en outono deste picafollas. Ves aquí un detalle que serían as patas un poquinho máis claras, o pico un poquinho máis pálido en xeral, esta superciliar bastante chamativa. Ese exemplar é máis típico, ainda máis amarelento. Este sí que ten as cores dos moitos exemplares que ven aquí, con lista superficial decididamente amarelenta, o peito de cor crema, sobre todo a mandíbula inferior de cor rosada, patas moi claras, ou se ten oscuro solamente na parte dianteira do tarso. E que ves un exemplar collido en marzo, que é un adulto. E a proxección primaria que ten, aquí se ve, bueno, se intúe, pero mirade onde terminan as terciarias e todo isto é proxección primaria. Ten unhas ás longuísimas. E xa simplemente a simple vista en man, vendo esa proxección primaria, jamás verás un picafollas como o ibérico con esa proxección primaria. Ten unhas aladas tremendas. Por que? Porque é un migrador de longa distancia. Aquí tamén se pode ver, trazades máis ou menos esta línea das terciarias a curva vertical e ves todo isto é proxección primaria. Unha proxección primaria generosa. A cola tamén bastante longa, un poquinho máis longa, sobre todo con respecto ao ibérico. Un exemplar tamén típico, juvenil, e outro tamén que foi capturado a panelamento. Aquí ves que son, bueno, bastante grandeiros, enchen un poquinho máis a man que os picafollas ibéricos comuns, con estes tonos rosados moi bonitos no peteiro e nas patas. É nada proxección primaria, cor longa. A verdade é que así, xa no seu conxunto, sabes que ten o xeito que non é o xeito normal un ibérico nin un conjunto. Xa sin por tamaño, por proxección por líneas longilíneas e cores máis pálidas, xa podemos ter a certa garantía de que estamos diante dun picafollas musical. E a afiada, aquí vedes unha estirada, xa vedes, bueno, a longitude das plumas desta, sobre todo, desta bastante longa. En este caso, a P2 cae entre a P5 e a P6. O cal é unha medida para discriminar estes exemplares comparado cos picafollas ibéricos de alas máis apuntadas, que algúns hai. En xeral, non hai problema para identificar en man os picafollas musicais. Con pouco que teñamos coñecimentos de como medir estas longitudes, pois tampouco non hai ningún problema. Moi ben, vamos a escoitar primeiro o canto do picafollas musical. Para quen estea máis ou menos familiarizado cos cantos de aves, se coñecedes o canto do pimpín, o sea, do pinzón vulgar, e tedes